Imos agora, pois, despois de cambiar o nome ás máquinas e despois de montar un DHCP e facer esa asignación dinámica, imos, pois, facer o que... No, panel de control. Facer o que... Bueno, o que íbamos, que é meter as máquinas no dominio, vale? Entón, queremos ir a panel de control, vale? E queremos ver sistema de seguridade, vale, sistema, vale, hai varios sitios, tamén podedes ir por explorador de Windows, darlle botón dereito, etc. Vamos a ver, cambiar a configuración avanzada do sistema, cambiar nome deste equipo avanzado, non me lembro cal destas dous, penso que é esta de aquí, vale. Fixademos propiedades do sistema, temos o nome completo, correcto, pero vamos a dicirlle que queremos di aquí que utilizar un asistente para unirse un dominio, non queremos, vale, vamos directamente aquí e o que temos que engadir é o dominio, e dicimos xilgaro.local, sed estrictos coa sintaxis, senón non vai funcionar. Que pasa? Que agora vai vos preguntar por un usuario que teña permisos de administrador no dominio, vale? Porque isto non o pode facer calquera. Entón, vamos alá. Vale, que fixen? Utilicei o... pensei que tiña máis usuarios de administrador, pero neste momento non teño máis usuarios creados, entón utilicei nada, usuario administrador con contrasinal abc123. Que neste caso, claro, podría coincidir con administrador local, pero lembrade, ten que ser un administrador do dominio, vale? Entón, en principio xa temos a máquina engadida, di que, bueno, que hai que reiniciar para que colle os cambios, e nada, probamos. Vale, fixadevos que agárdame no historial o usuario, pero se lle dou a outro usuario, dice iniciar a sesión en Xilgaro. En principio eu podería xa acceder con calquer usuario do dominio. Vale, fixadevos, Dani nunca entrara, entón vamos a cambiar de contrasinal, nba123. Vale. Este usuario, como non é administrador do dominio, non ten as restriccións que lle puxemos a contrasinal. Fixadevos que xa podo entrar nesta máquina con un usuario creado no Active Directory. Vale, algo máis, bueno, para cousas de Windows, que está un ratiño aí, que si preparando o escritorio, todo eso. E agora seguimos o administrador do dominio, pechamos isto, ou podemos ir a... Vale, no panel, onde estaba? Un segundo, sí, aquí eran ferramentas, usuarios, equipos de Active Directory. Vale, fixadevos que en computers automáticamente asignouse, o sea, creouse unha entrada para o equipo que acabamos de dar de alta. Outras consecuencias de engadir a máquina é que bueno, fixadevos que ahora este usuario ten o seu escritorio, non comparte escritorio con máis usuarios, e seguimos a usuarios, fixadevos que cada vez que entra un usuario do dominio vaise crear unha carpeta para ese usuario, pois, para unha carpeta persoal, vale? Lembrade que os usuarios locais siguen, o sea, pese que eu este no dominio, o podo seguir entrando como un usuario local, vale? Pechamos a sesión e facemos a comprobación. Vale, neste caso, decimos outro usuario, como entramos, porque claro, ahora aquí vai nos poñer sempre, o sea, o usuario que poñamos aquí vai iniciar sempre no dominio, vale? Como podemos entrar en local? Pois, conjunto barra usuario,
Fixadevos que aquí xa cambiou de iniciar sesión en Windows 10 a veces Windows 3 punto, e así estou entrando como usuario local da máquina, vale? Xa podo entrar como usuario de dominio e tamén podo entrar como usuario local. Lembrade que son diferentes. Lembrade que para acceder tanto un como outro, pois ou poñedes o punto ou non, vale? Bueno, pois xa sabedes como engadir equipos, ora se queredes podes practicar vos.